Ola, boas, hoxe está con nós no set Atlántico Rosa Chapela, moi boas, Rosa. Hola, moi boas. Bueno, Rosa é directora do CEDMAR, levas máis ou menos un ano no cargo, pero bueno, xa levabas moito tempo traballando neste centro tecnolóxico do mar, que está aquí coa sede na zona de Bouzas. Bueno, foi un reto asumir a dirección, tomar o timón, por así decirlo, deste centro no que levabas tanto tempo traballando, como viviches? Pois sí, hombre, sempre é un reto, evidentemente, porque cando chegas a un sitio, pois queres facer moitas cousas, queres cambiar, e sobre todo porque nese centro, no CEDMAR, se ven traballando, facemos 25 anos o ano que ven, e se van desenvolvendo proxectos tan interesantes e tan importantes para o sector e para a protección dos mares, dos que tanto depende unha comunidade como a nosa, que sempre vai ser un reto para manter aí o nivel e para que, bueno, pues que estemos todos realizando o labor para a comunidade, para Galicia, etc. ¿no? Entonces, ademais de un reto, foi unha responsabilidade, sen dúbida, e un orgullo, un placer e unha honra, pues eso, dirixir un centro no que levo traballado tantos anos. Bueno, xusto eso, o mes que ven é cando se cumpre, non? O primeiro ano que levas a frente, que balance faz deste primeiro ano, que sensacións te dixo? Bueno, pois, desde logo moi positivas, moi positivas. Eu, evidentemente, como te decía, levo traballando xa 24 anos no CEDMAR, desde que se creou, entón coñezo xa de sobra o vou facer do centro, no? Os proxectos nos que se participa e demais. Pero agora, estar na posto de dirección te permite pois facer seguimento de todos os departamentos, os 6 e 7 departamentos que traballan en CEDMAR, e ver o traballo que se está facendo de cada un deles, no? Vivilo máis, acompañalos e máis de maneira máis intensa, e entonces non podo estar máis que feliz e contenta ao ver o nivel de traballo, o nivel de dedicación e de responsabilidade que todas as traballadoras e traballadores de CEDMAR lle dedican, no? E entonces además tamén ves, cando participo en reunións ou en proxecto, en reunións ou que me invitan a participar en seminarios a nivel internacional incluso, pois falan de CEDMAR cun recoñecemento moi importante. Somos un centro moi coñecido e iso, pois, a verdade que nos honra, no? Que nos digan, pois, si, nos gusta traballar con vos porque facedes un moi bo traballo no ámbito da ciencia e no ámbito de coordinar a ciencia mariña en Galicia e en Europa tamén, no? Entonces, sí que, dende logo, podo decir que o resultado, o que veño observando neste último ano é moi positivo. Bueno, mencionas tamén iso que o ano que ven se cumpren 25 anos dentro do nacemento do centro. Como evolucionou ao longo de todo este tempo o CEDMAR? Como foi cambiando? Desde como comezou agora, que mudou? Pois moito, evidentemente, non? Para poder enriquecernos e para poder ser mellores, evidentemente temos que cambiar, non seguir sendo, non manternos na mesma idea, non? E iso, como te decía antes, lembro cando empezamos, que non se nos coñecía, normal, cando un centro empeza, e además empeza con estas características de intentar ser rede, de facer redes e de atraer recursos de Europa, ¿no? Para que coñecer as necesidades que ten o sector pesqueiro, marisqueiro, científico, etc. en Galicia, intentar buscar colaboracións cos que saben tamén na ciencia en Galicia, que hai moitos centros, e intentar conseguir proxectos europeos, pois esa labor que vamos facendo tantos anos, pois ves agora coa evolución que, bueno, que medramos, que se nos coñece moitísimo, que agora nos chaman aos outros centros que hai por Europa, centros punteros, ademais, en ámbito de contaminación mariña ou ámbito de desenvolvemento económico e demais, nos chaman a nós porque confían no traballo de CEDMAR. Entonces, desde a incorporación de xente moza, tamén a maravilla ver como hai tanta xente moza recién licenciada que quere e que lle interesa, que está coñecendo cada vez máis o CEDMAR e que ten interés en traballar con nós, e empezan bueno, pues que ven que é atractivo, que lles gusta traballar pola ciencia do mar, non solamente pola ciencia, digamos, de bata blanca, como chamamos, sino polas ciencias sociais, que hai moitísimo traballo por facer, todo que está ligado e vencellado á economía mariña, que tamén hai grandes expertos e hai formación nas nosas universidades. Entonces, estamos levando tamén con esa xente moza e esas novas ideas frescas, ¿no? E
e que se están introducindo para cambiar e para mellorar as cousas, bueno, pues está vendo unha evolución moi interesante. O sea, que sí que hai relevo xeracional nesta parte da ciencia do mar, non? Porque o sector fala moito que ten a veces dificultade nesto, pero no ámbito científico é relevo. Espero que sí, e además se ve que hai oportunidades, hai moito por facer, cada vez hai máis cambios normativos, cambios na política europea que todos coñecemos agora, que se impacto dos océanos, a política común de pesca, todo eso está tamén diversificando as actividades, non tanto no ámbito da xestión dos océanos, como tamén na propia xestión do que nos interesa, da parte humana, no? Dos traballadores e das traballadoras do mundo do mar. E creemos que hai moito que facer aí, dende o punto de vista da economía, do punto de vista da ciencia, da biología, do control dos recursos, etc. Entonces aí sí que hai moitas, falamos moito coas universidades, cos centros de investigación, coa xente que está formando ao futuro, pois para contar esas oportunidades que temos no noso centro. Bueno, o sector pesqueiro neste momento afronta, bueno, moitos cambios, transformacións que vai ter que afrontar, entre elas, pues, a descarbonización, por exemplo, buscar xestión sostible dos recursos no máximo posible. Como pode a ciencia, como pode o CEDMAR, pues, axudar o sector nestes obxectivos que vai ter que afrontar? Sí, aí apuntas moi ben, porque efectivamente nesta etapa, además é xusto o momento en que hai moitos cambios legislativos en Europa e moitos recortes que están afectando de verdade ao sector pesqueiro, peche de zonas para pescar, que se ora lle exixemos que teñan que descarbonizar a súa flota, cousa que non é nada doado nos barcos de pesca artesanal ou nos barcos que pescan fora, porque hai que adaptar as embarcacións, o sea, toda esa transición ecolóxica, a transición digital, todo isto que está vindo e está afectando de cheo, son os grandes retos que teño xunto co cambio climático, sen dúbida. E centros como o CEDMAR estamos aí para axudalos, para acompañalos en todo o proceso e para intentar buscar, estudar desde o punto de vista da ciencia, aportarlles datos rigurosos, datos científicos que avalan as novas políticas que teñen que acompañar tamén esos procesos e, por exemplo, no caso que citas da descarbonización, intentar conseguir que sexa unha adaptación e un cambio o máis xusto posible para as flotas, que non sexan máis persuicios ya que se están tendo bastantes. Entón, a nosa labor sempre foi escoitar o sector dende o primeiro día, coñecer as súas problemáticas, as necesidades, as súas prioridades. Agora están alineadas, o cambio climático, que pasa cos recursos, que pasa cos cambios de temperatura das augas. Entonces acompañamos e tratamos de levar a cabo proxectos, intentamos de obter recursos de Europa, ao ámbito estatal, ao ámbito autonómico, para poder desenvolver esos proxectos que lles interesa, con resultados que lles interesa, que sexa beneficioso para o sector. E, bueno, en base a todas estas cuestións, en que proxectos estás traballando agora? Non sei se hai algúns en concreto que te gustaría destacar, así que te parecen máis interesantes ou máis relevantes para a flota. Sí, para todo o complexo mar industria en conxunto, ¿no? E claro, preguntar, ahora mismo temos algo así como 50 entre proxectos e contratos en marcha, temos moitos, entón é como preguntar a nai a que pillo queres máis, ¿no? Entón, evidentemente todos son importantes, todos son de grande interese para chegar a resultados positivos e de crecemento, tanto para a sociedade galega, pero tamén evidentemente para as economías que viven do mar. E, bueno, é diverso, porque é tan diverso como é a propia constitución do CEDMAR, que ten carácter multidisciplinar. A formación dos nosos técnicos son do máis diversa, desde bioloxía, ciencias do mar, dereito, económicas, antropoloxía, o sea, é moi variado, química, enxeñeiros, e as temáticas dos proxectos tamén, tratan de responder a todas as necesidades. Entón temos desde unha liña de traballo moi consolidada xa, que é de loita contra a contaminación do medio mariño, a tradicional pola que empezamos, que era por hidrocarburos, cando os accidentes que tivemos de petroleros nas nosas costas, desgraciadamente, nos especializamos neste tipo de loita contra a contaminación, pero agora tamén con outros e novedosos tipos, desgraciadamente, que hai de contaminación, os microplásticos, as basuras mariñas, todo este tipo de cuestións, con novos produtos contaminantes que están afectando os ecosistemas, temos unha liña moi consolidada e traballando con centros de referencia, e que tamén nos chaman a nós como centro de referencia. Hai un grupo
Cousa de Traballo no CESMAR, que ten unha gran experiencia nesta temática. Ademais deso, en tema do mexilón de Galicia, temos tamén unha línea de traballo importante para traballar co sector do mexillón, con varios proxectos, a Promés, Capacitamex ou Bateas, que son proxectos, ademais, que fan un seguimento e traballando co sector, porque é un sector que preocupa moito, obviamente, porque nos fai ser referente a nivel mundial, a nivel europeo, e queremos seguir mantendo esa actividade económica e cultural para Galicia. Entón, estamos traballando tamén con varias líneas de traballo para mellorar a xestión do cultivo de mexillón, líneas tamén do ámbito das ciencias mariñas e das ciencias sociais, moi importante, estudios económicos para ver cual é a cuantificación económica o valor que ten a actividade pesqueira, a actividade marisqueira, a actividade acuícola nunha zona no ámbito mariño, porque agora tamén é importante todo o que ten a ver coa zonificación mariña que nos impón Bruselas tamén, e hai que facelo para conciliar as actividades, todo relacionado coa economía azul. Estamos traballando aí, levamos a Oficina Técnica de Economía Azul, actividades de formación e, sin olvidar, a nosa actividade de cooperación e desenvolvemento, que temos un departamento dedicado exclusivamente a exportar o coñecemento na xestión da pesca en Galicia a países de África, de Hispanoamérica, e así estamos traballando en Mozambique, en São Tomé e Príncipe, en Nicaragua, en Salvador, en Perú, etc. Bueno, imagino que en algún destes proxectos tamén hai financiación europea, non? Imagino, en algún casos, dos fondos como FEMPA, por exemplo. Bueno, hai agora encima da mesa en Bruselas unha proposta que recortaría os fondos, non sei se hai preocupación de que isto tamén repercuta na parte científica. Sí, sen dúbida, claro. Moitos dos proxectos científicos veñen tamén na liña do FEMPA, e os fondos europeos teñen unha partida para a investigación, e agora tamén con este recorte o propio comisario chegou a decir que, vamos a recortar o FEMPA, pero hai outros fondos, outros instrumentos, como pode ser o Horizonte Europa, todas as líneas de investigación para a pesca, vale? Pero iso tamén é certo, hai que decirlo, que incluso esa línea de ciencia se ve reducida, porque cada vez son menos as convocatorias que saen para a pesca ou para a acuicultura. O sea, como si a investigación no mundo mariño, no mundo da actividade, se verá reducida. Entón, hai moito para a protección dos océanos e demais, que está moi ben, que hai que financiarlo tamén, pero tamén hai que seguir financiando a investigación, como pode mellorar a actividade en si, a actividade humana, os pescadores, as mariscadoras, como mellorar o seu traballo e como protexelos. Entón, evidentemente, nos vai afectar. Moitas da nosa actividade depende tamén de moitos encargos que nos fai a propia Consellería como asesoramento científico, don labor que se fai en moitos casos. CESMAR participa en moitos grupos de traballo da Unión Europea no ámbito da política común de pesca, e verase tamén afectado o papel dos nosos expertos, das expertas participando nestos foros. Entón, nos aí estamos apoiando os grupos de traballo que fai a Consellería co Consello Galego de Pesca, para reclamar e para intentar conseguir que ese recorte que nos anuncian non sexa tan grande. Bueno, vos que facedes este seguimento constante, non, dos mares galegos, tedes, por dicir, o termómetro posto, non? Agora mesmo, cal dirías que é o estado de saúde dos mares galegos, temas de contaminación, de recursos? Bueno, podo falar dos mares en xeral, non? E se vemos os informes recentes, non, que fai a Unión Europea a través de Copérnicus, o fondo da situación global dos océanos, pois evidentemente non está no mellor momento, non? Debido fundamentalmente no primeiro estaría o cambio climático, que é o que se destaca neste informe, un informe además feito por máis de 122 científicos de todo o mundo e está recoñecido, e así o cambio climático está afectando o quentamento das augas, e iso provoca desplazamento de especies, cual é importante para nós tamén, que se marchen as especies non nos interesa para nada, ou que haxa incorporación de outras que amenazan e que as nosas especies invasoras que poden vir, ou o que pode afectar o cambio climático e o crecemento das augas, sen dúbida ninguna, a propia biomasa e os ecosistemas mariños, alterando de un xeito importante, e iso vai repercutir na xestión que se faga dos recursos mariños e na propia actividade dos mariñeiros e das mariñeiras galegas.
por non falar tamén da contaminación. Eso é o cambio climático é unha cuestión que está aí, pero outra é tamén a acción do home, non? E a acción da emisión do CO2, como o mar, as aguas mariñas son as que recollen ese CO2, pero claro, alteran o pH das augas e iso fai que as augas se acidifiquen máis. Entón aí entramos co problema da eutroficación e da acidificación dos océanos, que é un problema tamén gravísimo para que haxa unha produción como hasta ahora, non? De creación nos nosos ecosistemas. E logo que decía a contaminación por microplásticos, que tamén preocupa a sociedade. É dicir, que son varios factores que poden ser tanto humanos como poden ser da propia configuración do sistema, do ecosistema, pero desde logo que sí que temos que seguir cuidando os océanos, e iso tamén hai que decilo. O sector pesqueiro, o sector marisqueiro, o sector que traballa para o mar son os primeiros interesados e son os que máis están, os grandes cuidadores de alguma maneira do mar, porque viven del. Entón saben moi ben cual é, esos sí que son os grandes, os vos termómetros, saben como está o mar, se o mar está ferido ou non pola acción do home ou non. Entón eles son os primeiros en preocuparse de que se cuide os océanos, non? E nós tamén dentro do CETMAR temos varias bollas ao longo das rías galegas para facer seguimento continuo. Aínda agora saían unhas compañeiras a facer seguimento deses sensores que temos para seguir e tomar os datos cada certo tempo, cada semana, por decir, están pendentes nesas bollas ou na batea sentinela que temos para recoller datos de temperatura, de salinidade, todos os datos que van a ser importantísimos para a gestión. Bueno, dende logo a ciencia axudará-nos a afrontar todos estes retos que hai por diante. Por nosa parte, sobre todo, Rosa, moitas grazas por acompañarnos aquí en Atlántico. Gracias a vos, un placer. Gracias.